6 de novembro de 2012. Hoxe cheguei á casa e atopei a meus pais na cociña. Estaban moi serios. Deilles 2 bicos e conteilles que xa me deran a nota de lingua galega. Teño un 9,5. Estou moi emocionado, pero eles non lle deran ninguna importancia. Resúltame extraño, porque normalmente este tipo de noticias convértese en pequenas festas familiares. Non sei. Se cadra estaban falando de algo moi importante e estaban preocupados. Xa o celebraré. «20 de decembro de 2012. As cousas na casa van a peor. Agora resulta que este ano non imos cear fora o día 24. Por que os outros anos si e este non? Por que este ano é mellor celebralo sós na casa? Non me parece xusto. Todos os anos o celebramos coas familias de xel e luz. E este ano eu tamén quero ir. Que está a pasar? Se están enfadados uns cos outros, nós non temos culpa ningunha». 22 de decembro de 2012. Aprovei todo e cunhas auténticas notadas. Isto ben vale o móvil que lles pedín polo Nadal. «23 de decembro de 2012. Non sei que está pasando na casa, pero isto é incrible. Miña nai falou hoxe comigo e díxome que non hai móvil nin vestido novo para a festa de fin de ano. Sei que non nolo podemos permitir. Levo toda a tarde chorando. Por que non falan claramente conmigo? Non son unha nena, podo entender as cousas. Ademais, así non me enfadaría tanto con eles. – 6 de xaneiro de 2013. Hoxe é o día de Reis. Estou feliz. Onte non puiden escribir nada no diario porque volvemos moi tarde da casa dos avós. A cea estuvo deliciosa, marisco, peixe, carne e unha riquísima sobremesa elaborada pola avoa. É a mellor. Pasadas as 12, como todos os anos, fomos mirar debaixo da árbore e todo estaba ben. Os reis comeran os doces e beberan o leite que cada ano lles deixamos para repoñer forzas. Que cariños lles quedaron aos meus primos pequenos. E ali estaba o meu agasallo. O meu móvil, por fin, aínda que, ao acordarme de que non me regalaron nada por Nadal, extrañoume un pouco. Por que o día de Nadal non é hoxe así? – 15 de marzo de 2013. Hoxe foi un día moi malo. Trouxen a autorización para ir á excursión a próxima semana. Temos que pagar 5 euros polos gastos do bus e algo máis para o xantar. Non me deixan ir. Sei que non nolo podemos permitir. Outra vez a mesma frase. – 22 de marzo de 2013. Isto vai de mal en peor. Non me deixen ir á excursión porque non nos lo podemos permitir, pero obrigáronme a ir ao colexio e quedar con cara de parvo a ver como marchan todas as miñas amigas e eu quedo aquí. Isto é moi injusto. A todos lles extrañou que eu non fora e preguntábanme se me pasaba algo. Eu inventei excusas porque sinto vergoña da nosa situación. Como lles vou dicir que non temos cartos nin para ir eu á excursión? 28 de abril de 2013. Agora xa o entendo todo. Temos unha orde de desafiuzamento. O banco quítanos a nosa casa. Descubrino por casualidade, cando estaba buscando fotos dos meus antepasados para facer a árbore xenealóxica que nos mandou a profesora de Ciencias Sociais. Mentres remexía nos caixóns atopei unha pequena caixa de madeira. Estaba pechado e pensei que ali podería haber fotos vellas. Ao abrila descubrín aquele sobre que guardaba dentro o peor tesouro que podería atopar. Xa non tiñamos casa. E o meu mundo abríase baixo os meus pés sen que puidese facer nada por evitar aquela sensación de vertixe ante o abismo.
Aquí tedes o noso fogar. Xa o conseguistedes. Para vostedes que desta casa baleira, inerte, roubanlle a vida que nós lle dábamos. Aquí lles queda, detrás desta porta, o que foi o meu mundo desde que nacín. Non sei o que vai ser da miña vida a partir de agora. Por non saber, non sei nin onde imos dormir esta noite. Pero iso a vostedes non lles importa. Só lles interesa o seu beneficio económico, sen saber que están deixando desprotegidos a moitos menores. Saben que están incumprindo os dereitos básicos que temos? Tan importantes son os cartos que lles compensa a inmensador da miña familia. Non teñen bastantes pisos que tamén me teñen que quitar o meu. Quitastes nos o fogar, pero non nos quitaredes os soños.